Penso que incluso máis das que esperaba. O ano pasado foi un ano moi bo para mí a nivel laboral, en grande medida por gañar o premio. Porque abriume as portas de moitos colexios, de coñecer a moita xente, de facer novas amizades. Sí que foi un pulo máis alo do premio, senón como carreira profesional. O ano pasado deixei de traballar no audiovisual, onde traballaba, para dedicarme en exclusiva a escribir, a degustar o premio. Sí, claro, cando escribes, bueno, eu xa tiña dous libros publicados, sempre pensas en gañar un premio importante, reconhecido como o Premio Merlín. Cando gañas, pois tes novos, como volver a gañalo, por exemplo, e a nivel personal, pois, deume tanta estabilidade, ademais, foi no momento que quedei embarazada, naceu a miña filla e nada, entón, cambiou un pouco, de dous anos aquí, cambiou totalmente a miña vida, e podo dicir que para mellor. Cando se soubo que era eu a gañadora do Premio Merlín do 2015, pois, realmente, aínda que tivera dous libros publicados en galego, unha editorial galega, que é Xuxi Books, realmente non era coñecida, non era un nome coñecido. A partir de gañar o premio, penso que un pouco máis. Sigo na mesma liña de escribir para rapaces, para nenos de entre 8 e 12 anos. Teño algún libro xa escrito, proxectos novos con colaboración con ONGs. Tamén, bueno, pouco a pouco. Agora teño que manexar outro aspecto da miña vida, que é a faceta de nai, pero sí que, por exemplo, a baixa por maternidade, pois aproveitei moito para desenvolver novos proxectos, son novas ilusións. Tamén un neno trae ilusión á vida, un premio así trae ilusión á vida, e avanzar, adaptarse ao novo mundo, ao novo que te espera despois de algo tan impactante como gañar un premio así importante.